Cando se cumpre un ano das últimas eleccións municipais, o Grupo Socialista fai balance da xestión de goberno de Gonzalo Pérez Jácome. Foi o ano do desmantelamento dos servizos sociais e da igualdade en Ourense e tamén da bancarrota do noso Concello. Está claro que seguimos na precarización máis absoluta das concesións municipais e o Concello de Ourense converteuse tamén na oficina de colocación de Democracia Ourensana, non só de asesores, senón tamén de altos cargos, como ben sabedes. Seguimos, despois de 4 anos, sin orzamentos, sin PXOM, sin nova RPT, sin PPOU, sin plan de estabilización para os funcionarios e funcionarias, sin oferta de emprego público. Estamos nunha auténtica bancarrota económica, cun boom de contratos a dedo sen precedentes na historia do noso Concello, con impagos aos traballadores e traballadoras constantemente, mes a mes, e tamén cun aumento disparado, o meirande de todas as cidades galegas, no que é referido ao pago a provedores. A lista de servizos públicos que Jácome eliminou non ten fin. Non hai proxecto de cidade nin folla de ruta. Natalia González fala do alcalde como a dun presidente de comisión de festas. Por iso, os socialistas consideran que chegou o momento de dar un paso adiante e aseguran estar abertos a chegar a consensos co resto da oposición. O Partido Socialista ten o claro. Somos un partido de goberno, somos un partido que pon a Ourense por diante, autónomo, cas ideas claras, e cremos que a situación de Ourense é insostible. Se todos pensamos o mesmo, podemos cambiar a realidade. Se ao final todos antepoñemos os nosos intereses políticos ao ben común, estaremos cometendo un error gravísimo para o futuro da cidade. González confirma que ten o apoio do partido para pactar sen liñas vermellas e pide a Partido Popular e BNG que se posicionen. Pero eu creo que hai que dar golpes de timón e hai que demostrar que a política vale para cambiar as cousas e non mirar para outro lado mentras se pechan servizos públicos, mentres a xente que máis o necesita se queda tirada e mentres a cidade esmorece, por moito que nos vaya ben a cada un de nós.